de abrir o bar. No menú hai cocido e hai xamón, risa, centolas, emoción. Entra aquí feliz para xantar, cando teñas fame de verdad. Danche pratos combinados sen igual, con receita moi secreta e singular. Danche pratos combinados pra soñar, os faldrocas que pasan por este bar. Os tres reis magos van para Belén, quitaron as tocas para correr ben. O Miro Pereira faillelo café para que os magos o beban de pé. Que fas, Miro? Algo para tolear de gusto. Será para tolear do susto, sobre todo quen teña que limpar todo iso. Que saberás ti, pisiñas? Estou facendo un roscón de reis para lamber os fuciños. Ah, os roscóns de agora xa non se saben como os dantes. Claro, con tanto ingrediente artificial. Os do bar suizo, sí, parviño. Ah, sí? E logo? Temos moita tradición. Se queres reservar un, aínda estás a tempo. Pero faino xa, Haiche moitos pedidos. E os ingredientes? Aí está o segredo. En usar ingredientes dos de antes. Dos de antes? Sí. Os ovos de miña nai, por exemplo. Ah, se leva ovos da señora Carme, a cousa cambia, Pois nada, este para ti. Son 20 euros, claro. 20 euros? Eche ben caro, Miro. Se queres unha atrapallada calquera, sí. Pero a calidade haina que pagar, tu tiño. En fin, se os ingredientes son como os dantes, resérvame un, anda. Vale. Encántame o roscón, lémbrame cando era neno. Sí, ese cheiriño a roscón na mañá de reis. Oh, pero que cheiro é este? De onde sacaches eses ovos? Da aldea, xa cho dicen. Ben se nota que estas pitas non comeron químicas nin trapalladas. É todo natural. Pero de cando son? Deben de levar aquí polo menos un mes. Un mes, moito máis, un par de anos. Un par de anos? Sí, son de cando fomos a unha boda a Lisboa. Atopeinos hoxe no dobre fondo da maleta. Ben agochadiños para pasar a fronteira. Xa me esquecera deles. Este cheiro que é? Outra que non recorda como cheiran os ovos de curral. Xefe, como bota estes ovos no roscón? Pois moi fácil. Primeiro casco ovo e despois boto na masa. E logo din que o parvo son eu. Quero dicir que como ten o valor de cociñar con isto? Neste bar non se engana ninguén. Se eu digo que algo leva ingredientes os de antes, é porque os leva. Pero botaron aquí unha bomba fétida ou que? Pois non che sei. Este cheiriño a roscón tan rico tapao todo. Pero están podres, camándula. Cheiran catufan. Que dis, mameluco? Pareceche un aroma algo forte porque os ovos de agora xa non saben a nada. Pero ti que queres, animal? Intoxicar alguén? Bota iso no balde do lixo agora mesmo. Queres que tire o roscón, mala prea? Iso non é un roscón, é unha arma química. Este roscón é unha obra mestra da gastronomía. Da gastroenterite, dirás. Veña andando. Ui, que carallo, non tedes ni idea. O que non temos son máscaras antigás. Veña, o colector do lixo. Repugnantes. Este home calquera día intoxica alguén, Xa veredes como atopo alguén que aprecie o meu roscón como é debido. O único que lle falta é media oriña no forno. Sí, na incineradora. Timos, araña, temos que facer un negocio. Contigo, eu non quero pasar 20 anos na cadea. Escoita. Se entras no bar, lambendo o dedo así, e dicindo, que rico ese roscón que vai facer Miro, douche 15 céntimos. 15 céntimos. Está ben, con guito. 20. 25. 30. Ai, veña, toma. A ver. É todo o que teño. Aquí tes tuto, os teus cartos. Espero que ese moinante botase todo no lixo, como lle mandei. Alá. Hola. Hola. Raquel, viches a Miro cunha masa de roscón? Sí, quería que aprobase todo. Que vergoña. Só lle faltaba envenenar unha nena indefensa. Xa yo agradecín como é debido. Tampouco había que poñerse así, berberecha. Se non o querías probar, con dicilo xa estaba. Pero ti que fas? Este elementa botou dentro as o que botase. Anda, vai ao servizo e lavas mans por callán e tira iso polo retrete, que apesta. Penso falarlle de ti a Herodes. Que, Raqueliña?
Hoxe pola noite veñen os reis, Sí. Ui, se quere que lle deixen regalo, xa pode ir facendo os deberes, que aínda non fixo nada en todo o Nadal. Pois xa sabes, a portarse ben, Hasta logo. Para min que lle van traer carbón. Non, este ano Raqueliña portouse moi ben. Estudou moito, foi obediente na casa, vanlle traer todo o que pediu, ou case todo. Non como outros. Que dis, cacatúa? Eu tamén me portei moi ben. Sí, está seguro de que lavaches ben as mans? Claro, Cando? cando non estabades mirando. Eu son así, discreto e modesto. Xa. Pois vou dar a volta, a ver se mentre escolle o recipiente que deixaches no servizo e o traes ao vertedeiro, vale? E ti, mercache o caderno? Merquei? Pois ala, a facer eses deberes, que despois os Reis Magos... Vale. E os reis magos que saberán se fixen os deberes ou non? Os reis sábeno todo, Raqueliña. Home, todo. Non creo que saiban de que color é a camiseta que levo hoxe. Saben. Teñen moi boa memoria e vostede non se muda desde o ano pasado. Claro que me mudo, lagarta. Sí, de lado. Non, o de diante para atrás, lista. Bos días, un café rapidiño, Mónica. Marchando. Ainda cos deberes, Raqueliña. Pensaba facelos antes, pero entre unha cousa e outra esquecime. Iso non é excusa. Entre unha cousa e outra, a típica mentira de cando te cachan nas patacas e non sabes que dicir. Unha situación que vostede non coñece, claro. Eu non son tan diabético. Será patético. Miro, a que esperas para recoller esa mesa? Pensaba facelo, pero entre unha cousa e outra esquecinme. Pois veña. Pensaba que vostede non era tan patético. Cala, piraña. Ves, outro que deixa todo sen facer. E mira para min, ando con miles de cousas que atender e nunca esquezo nada. E por qué? Porque me organizo. Como os reis magos, non? Claro, por iso poden repartir tantos regalos nunha soa noite, porque se organizan. Que inocencia. Non é por iso, é porque viaxan en dromedarios de carreiras, parviña. Non miro. Ah, non? Non. Os Reis Magos teñen o don da ubicuidade. É dicir, que poden estar en moitos sitios á vez. Os empresarios modernos tamén. Sobre todo vostede, que pode estar ao mesmo tempo nas berzas, na lúa, nas nubes. Que insinúas, la verca? Que eu son deses que se distraen e que nunca están centrados no que teñen que estar e que... De que estábamos falando? O seu café, don Nicanor. Bo, Graciñas, Mónica. Ai, ando a 100. Pero este minutiño saboreando un café non mo vai quitar ninguén. Que oportuno. Sí. Ah, moi ben, a ver, que ás 10:30. Perfecto. Teño que recoller as flores para a misa de mañá. Pero antes, ninguén me vai privar deste cafeíño. Ai. Sí. A casulla xa está preparada. Moi ben. Pois, a ver. Sí, teño un oco ás 10:20. Que lle parece? Perfecto. Era da tinturería. É que mañá quero estar resplandecente. A imaxe é moi importante para captar novos clientes. No sentido espiritual, claro. Claro. O carpinteiro é que me ten que facer os arranxos na parroquia. Sí. Ajá. Non, ás 10:30 non lle podo abrir. Cuarto ainda menos. Agora. Non, nada de deixalo para a semana que ven. Ten que ser hoxe. Vale, vou agora. Adeus, cafeíño, teño que marchar. Pero como anda con tantos traballiños nestas festas, home? Porque mañá é a misa de Reis e quero a parroquia en estado de revista. xe, na hora de que animases un pouco. A min sempre me gustou moito a revista, E na misa imos cantar iso de al Uruguai, guai, yo no voy... Pero que dis, Miro, como vou cantar iso na misa? Non digo vostede, pero chamamos a Norma Duval. Deixate de parvadas. En estado de revista quere decir que todo ten que estar perfecto. En fin, todo sería máis fácil se eu pudese estar ao mesmo tempo en todas as partes como os reis, pero por sorte sei organizarme, por iso nunca esquezo nada. Nunca. Pois non esqueza pagar o café, reverencio. Sí, claro. Aí vai. A ver, primeiro carpinteiro, logo a tinturería e as flores. Ainda teño que ver unha víctima. Non, quero dicir unha alma caritativa que me vai dar os cartos para pagar todo isto. Ata logo. E ti podías aprender de don Nicanor. Pero que dis, Marajota? Para que o saibas. Eu tamén teño unha xenda moi organizada para non me esquecer de nada. Ai, sí. Sí, mira.
De 9 a 11 encrucillado, de 11 a 12 quiniela, de 12 a 2 pegar cromos, de 2 a 4 xantar, e de 4 en diante... Rañalo bandullo. Non, de 4 en diante toca dormir a sexta e ver os debuxos. Rañalo bandullo é a 7. Ui, e non deixas ningún momentiño para tomar o aire fresco e relaxarte de tanto estrés. Pois non, pero claro, é que teño unha xenda tan aparvada. Será tan apertada. Iso. Pois non te preocupes, ese momentiño busco cho eu. Ti. Que? Como vai iso? Rematache xa? Da gusto tomalo aire, verdade? Eu pensaba que te referías a outra cousa, Camándula. Que miro, de relax ao fresco, Que fresco molondro. Levo 10 minutos aquí e vai un frío que pela. Ui, 10 minutos. Pois tú pasa todo o día na rúa. Debería darche vergonza estar todo o día por aí en vez de traballar. Eu estou na rúa porque teño un quiosco. Non cambies de tema. E ti, Furuncha, isto xa está. Así que agora vou consultar a miña xenda. Ti vas seguir traballando no que eu che diga. Ah, e se non quero... Os reis están o vendo todo. Ui, que carallo. Polo menos o traballo que sexa na cociña, que estarei quentiño e poderei demostrar o meu talento. Talento na cociña ti, como co roscón. Pois sí, pisiñas. A min de artista na cociña non hai que me gañe. Na mili chamábame o rei da empanada. Referíanse a outra empanada. Referíanse a que facía maravillas co forno. Sí, como Nerón. Ai, pasa, anda. En fin, haberá que darche unha oportunidade na cociña. Menos mal. Toma isto e limpa todo de arriba abaixo. E cando remates cos azulexos, quero que fagas maravillas co forno. Bruxa. Que brille como se fose acabadiño de mercar. Hola. Hola. Que frío vai. Un café ben quentiño? Sí, con sacarina. Nada de sacarina, muller. Proba un destes polvoróns. Son feitos na casa. Riquísimos. Teño un vicio con estas cousas. Como probe un, valmos ter que sacar de diante. Saca visto de diante. Colle outro, muller. Total, un polvoronciño máis ou menos non engorda. Olimpia, sácame esta porcallada de diante. Por callada. Sabe a rayos. Pero se están feitos cunha receita de toda a vida. Con ingredientes da señora Carme. Pero que demos sabe isto? Onte, miro, estivelles facendo algo. Miro, cos polvoróns. Falabades de min. Ai, saboreando os polvoróns, Claro, quereredes felicitarme polo toque que lles dei onte, non? Ti és un trastornado. Vostede ten menos cerebro que unha figura de mazapán. Se non vos gustaron, podedelo dicir. É mellor que andar así, con indiretas. Pero que lles fixeches os polvoróns, chafalleiro? Para que durasen máis, botelles un produto aberrante. Conservante, será. Iso, conservante, para matar os microbios que estragan a comida. Que conservante? Bo. Ai, este... Pero ti toleaches. Isto é matamoscas. É que, como hai razón, matará os microbios que son máis pequenos. Xefe, isto é veleno. Se dis así, vai parecer que non se come. Ti que queres tú, Zaro? Matar alguén? Mira quen foi falar. Vos, ademais de matar, comede as vítimas. Ou non vos vin eu onte cear unha nécora. Isto é un escándalo. Aquí calquera día vai morrer un cliente. Algúns, con tal de molestar, son capaces de calquera cousa. Cala, Valdrocas. Por sorte, xa tomei medidas preventivas. Vas despedir esa tarántula? Contratei un seguro contra todo tipo de calamidades e contratempos. Incluído Miro. Incluído Miro. Imos pagar un seguro. E logo, se intoxicas a alguén, que imos facer? Pois que paguen eles o seguro. Ou é que lles temos que dar todo feito. Olimpia fixo ben. Non ves que nunha destas poden denunciarvos? Traballar nun bar non tería emoción sen un pouco de perigo, non? Co seguro estaremos todos máis tranquilos. En fin, cambiamos de tema. Oxe, pola noite veñen os reis. Que lles pediu o anxiño da casa? Unha cana de pescar. Preguntaba polos reis de Raqueliña. Escribichelle a carta aos reis? Sí, E que lles pediches? é un segredo. Só saben Melchor, Gaspar e Baltasar. Que misteriosa. Ata logo. Chao. Eu pedinches unha cana de pescar. A ninguén lle importa, furabolos. Non has de falar así cando volva do río cargado de troitas e salmóns. E como os pensa pescar? Só llevan traer carbón? Moito tes que aprender aínda. A cana é para disimular, pero pescar, péscase con dinamita. Razón de máis para que non lle traian nada. Co ben que me portei este ano. Ui, sí, de maravilla. Non deches pancada e pasáchelo ano mentindo, enredando e intoxicando. Se todo iso fose dilito, non se faría ninguén empresario. Non habería que rematar de limpar o forno? Así me gustan os empregados, con iniciativa. Ala, Lurpia, a limpar. E cando remates, xa che darei un polvorón de premio. Na, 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 na.
Que fas, Paula? Non o ves? Hoxe a noite pasan os reis. Hai que poñer os zapatos para que deixen os regalos. Hola. Traes todo? Sí. Mira. Anís. Anís? Claro, para que os paxes tomen unha copiña. Iso está moi ben. Hai que ser hospitalarios. Tamén terán que comer algo, non? Claro, xamón, foie gras, salmón afumado. Pero isto que é? Un restaurante de luxo ou que? Aquí só lles falta o caviar. Diso nada. Pensamos en todo. E digo eu, eses paxes cunhas galletiñas e unhas pasas non van que chutan. Ei, perdoa, pero están en xogo. A camiseta de Beckham, ordenador novo e maila moto. O móvil con videocámara, o home cinema e mailo coche. Non imos cabrear os reis o último día poñéndolles 4 pasas. Claro. E non sería mellor portarse ben todo o ano. Que a ti tamén che van traer algo. Eu non pedín nada, nin sequera lles escribín a carta. Gracias que me regalei a min mesmo este traxe. Que vos parece, Un peperucci, nin máis nin menos. Vou no estrear hoxe mesmo. Estou convidado a unha recepción no Concello. Que tal me queda? Mola. Se cadra as mangas algo longas. Podoche facer un arranxiño? Non, gracias. A min gústame así. Non sexas tan desconfiado, papá. Eu cosimpra moitas obras de teatro. Se no entroido preciso algo, falo contigo. E penso mercar unha gravata que combine ben. Pero antes teño que pasar polo suizo, levarlle isto a Olimpia. Quedou de pasar a señora Carme deixar un papel para que lle bote un ollo. Pois tranqui, xa atendemos nós. Moi ben, eu marcho. Menos mal que os dromedarios só beben un pouco de leite. Leite enteiro, semi, con calcio e de soia, por se algún é vegetariano. Claro. Que te tiño? Pasando frío, Quen me dera ir hasta a recepción do alcalde? Ali entra a calefacción, as croquetas e malo albariño. Non van pasar frío. Xa, pero nós non estamos invitados, non? Xa, a que o pon. Será unha recepción para os veciños máis destacados da sociedade local. Xa. E que pasa? Que eu non represento unha parte da sociedade local ou que? Sí, os tarambainas. Ai, que gracioso, Tuto. A este tipo de recepción só che invitan os VIPs. Very important persons. Very important. Bos días. Bos días, Pedro. Ei, biches, estes mamalóns do Concello, os amigachos do alcalde, vanse poñer ata as orellas de empanada e de gambas a nosa conta. Home, eu estes fanfurriñas mandavos a tocar o birimbao. Biche la lista. Un furafollas, un chisgarabís, un pailando grelo, un chichirico... Ti mesmo? Sí. Ah, sí, ti tamén estabas na lista. Será que son un furafollas ou un pailando? Non, home, non, é o que lle dicía eu a Tuto. A estes actos vai o máis selecto da vila, verdade, Tuto? Eu vou clasificar as gominolas, non sei se por colores ou por tamaños. É que, Pedro, como sempre, traballando, non? Pois non, só vou entregar estes papéis para un seguro. Ah, e para facer un seguro fai falta un abogado. Hai que ser ben inútil, non? Home, un abogado pode asesorar, ver a letra miúda do contrato. É un favor que lle fago a unha amiga. Xa, pois tes que buscar amigas menos pesadiñas, Pedro. Aquí tes, Olimpia. Graciñas, Pedro. É o que lle dicía eu a Pedro. Tes que buscar amigas como Olimpia. Ou como Antón Santos. E Culicuá. Por certo, súbelle a comida aos rapaces, se falo a favor, un polasado, o que tiveses. Moi ben, Pedro. Hasta logo. Chao. Chao. Non te enfadarías, non, querida prima? No. Por un momento pensei que igual me deixabas sen almorzo. Ui, deixarte sen almorzo. Sí. Que pouco me coñeces. Xa cho teño preparado, Antonciño. Aquí o tes. Podes bebelo aquí ou levalo pro teu despacho no banco. Pero... Olimpia, este non é o almorzo que merece un home traballador, non? Un home traballador non, pero para un pelouro calquera está moi ben. Vale, pois se queres matarme non me deas nada. É que preferimos que morras lentamente. Para morrer máis rápido, temos os polvoros de Pereira. Queres un? Ui, que carallo. Espero que este seguro cubra a morte por fame. Cobre outro tipo de incidencias. Así que incidencias. Olimpia, tive unha idea. Para que o ferro das lentellas estea máis rico, podemos botarlles un pouquiño disto. Non toques as lentellas. Entendo. Este seguro é moi caro. Carísimo, con este elemento por aquí. Miña nai ponlle disto a máquina de coser e vai de fábula. Trae, pelouro. Pois as lentellas, botónselles aceite toda a vida. Oiches, Valdereu.
Olimpia di que os Reis Magos non me avancé la cana de pescar. É que este ano non te portaches moi ben, Miro. Como que non, miñoca? Non fixen máis que axudar aos meus semellantes. Aínda onte axudei a un rapaciño a cruzar a rúa. Pero é que o rapaz non quería cruzar. O típico desagradecido. A próxima vez co ollo dunha orella e xa verás se cruza. En fin, xa te podes esquecer dos reis. Queres unha cana? Vale, ter que marcarte. Sabes que che digo? Que os Reis Magos xa se están pasando de cutres, Hoxe non penso ir a aplaudirlles a cabalgata. Xa, pois vas quedar sen caramelos. Se cadra coincídeme pasar por ali, de paso que vou a algún recado. Mónica, chama a los fillos de Barreiro a ver que queren pro xantar. Dilles que o polo con fideos está boísimo. Agora mesmo. Sí. Pauliña, queredes que vos suba pro xantar polo con fideos? Está moi rico. Por min, sí. Espera que lle pregunto a Roy. Roy, que queres para xantar? Paella. Di que sí, que polo con fideos. Vale, xa me encargo de subírbolo. Chao. Que queres para xantar? Di que sí, que pelo con fideos. Non te queixes, outra nin sequera preguntaría. E o café? Beberíalo. Non, aínda quedaba un pouco. Como che caes no sofá? Non son tan fozona como para que me caia o café no sofá. No sofá non, no traxe novo. Non son tan parva como para creer que... Que xa tan burra! Vai por un paro para limpar isto, corre! Sí. Pero que fixeches, piollo? O que ti me dixeches, dalle cun pano. Non co pano dos zapatos! Un traxe de peperucci. Cando ves a papá... Non o vai ver. Pero que dis, berberecho? Chamamos unha tinturería e xa está. Unha tinturería, claro. Esta di que é ultra rápida. Parece boa, non? Veña, chama dunha vez. Senón, en vez dos Reis Magos a esta casa, vai vir a Garda Civil. Sí, hola, teñen servizo de limpeza urxente? Estupendo, estes parecen rápidos. Sí. Daquela poden pasar a buscar unha chaqueta e tela lista dentro dunha hora? Sí. Algo máis, xa. Canto máis? 2 semanas. Que? Escoite, por que se chama ultra rápida se pode saber? Xa. Porque era un nome moi bonito. Están a tope, e ata dentro de 2 semanas nada. Que facemos? O importante é non perder a calma. Veña, busca outra funeraria. Digo, chacinería. Tinturería. Iso, chama dunha vez. Vale, vale. Que, Paspi? Que lles pides aos reis? O de todos os anos. É que... Pois unha moza guapa, lista, simpática... é que traballe de camareira. Xa, pero nunca me fan caso. E iso que sempre poño os zapatos no balcón. Por que non probas poñéndolles de borolor? Así os reis poderán achegarse. Vale, vale... Hola, birras pros magos de Oriente. Vou nos guardando por aí atrás. Vai, pirillas, vai. Hola. A ver se me podes dar agora un café, Miro. Así me gusta, machote. Vou dar vendado. Que só quere un café, non é un desafío. Quere o con leite? Non. Cantas menos cousas teña, mellor. Nin leite, nin mondas de patacas, nin cabezas de gamba. Nada. Café, nada máis. Pero que carallo de cafés? Que, don Nicanor? Fixo os recados? Está listo case todo, sí. Os das flores, a roupa, os carpinteiros... Teño que chamar a Paspallás. Estou aquí, padre. Chichi, non me distraias, que teño que facer unha xestión. Pero, padre... Como que? Este Paspallás, por que non collera o teléfono? Que estou aquí, padre. Cala un momentiño, home, que quero falar contigo. Padre... Que dixen contigo. Ai, vaya, por fin caeu da burra. Perdón, home, que parezo parvo. Pois sí, saía máis barato mandarlle unha mensaxe en vez de chamar. A ver, que me quería? Pois que me leves 2 caixas de refrescos. Son pros nenos do coro. Vale, vale. Pero espero que me pague. Claro, hoxe mesmo, cando mos leves. En euros, Nada de pagarme cos panchitos que lle sobraron da festa da catequese. Que non, home, en euros. Siga así, padre, siga así e irá ao ceo. Chao. Chao. Chao, Paspi. Que raro, padre. Vostede pagando hoxe mesmo. Iso digo eu, vostede sempre ten problemas de cartos. Sempre anda pedindo por aí, Se pedise por aí, o malo é que pide por aquí. Tampouco é para tanto. E o demo da sobriña é máis polo mesmo camiño. Sempre pedindo axuda porque ten problemas. Os problemas de Raquel son do tipo: se 1 kilo de peras custa 1 euro, canto custan 3 kilos? Pasmón. Daquela non ten falta de cartos, padre? Non, hoxe non. Vaya, agora mesmo sí, pero dentro duns minutiños non. E iso? É que teño medio enredada unha bella... Como? Unha devota, sí, unha devota, que vai facer un donativo moi xeneroso. Estou agardando por ela. Xa.
E quen é? Unha pobre desgraciada, seguro. Sí, bendita inocencia, haiche moita parva no mundo. Sí, a típica bella que se deixa enredar polo cura. E ten fillos? Que sí, un... O máis divertido é a cara que vai poñer cando saiba que os cartos de súa nai son pro cura e non para el. Alégrome de que o tomes así, Miriño, con humor. E como vou tomar? A min esas almas cándidas fanme escarallar coa risa. E como di que se chama esa contribuinte xenerosa? Non ten importancia, home, ela é tan modesta. Xa, prefire permanecer no bicarbonato. Anonimato, Miriño. E como se chama? Diga, como se chama? Carme. Anda, como miña nai. Sí, sí. Tamén é un nome moi común, pero a vila tampouco moi grande, así que tampouco hai tantas. E menos tan coitadiñas. Un momento. Non me estará a dicir que miña nai... A señora Carme é libre de dar os donativos que lle peten. Eu tamén. E vou empezar a repartir donativos ás ganas. Conga, cuñado. Canto di que lle vai dar, padre? Esa santa dixo que ian quedar todos máis que satisfeitos. Ah, sí? Os das flores, os da tinturería, os carpinteiros. Me cago no mundo. Olimpia ten razón, cuñado. Túa nai é moi libre. Exactamente. Lea o xornal, padre. Pero ti Anda, ven, que che ferve o sangue. Necesitas tomar o aire. Ven, cuñado. E ti desde cando defende o cura do grelo, mona? Temos que ser raposeiros, home. Esta miña nai moi mala vida me dá. Ter que aturar unha persoa tan boa desde que naces. Ás veces teño ganas de botarme de cabeza ao río. Non digas barbaridades. Tens razón, será mellor que a bota ela. Pero cala, animal. Imos parar esa boa muller antes de que faga unha parvada. E como? Sendo máis rápidos co cura. Aí ven. Ti sígueme o conto, vale? Bos días, señora Carme. Que lles pediu os reis? Eu só lles pido moita saúde para todos. Cinismo, mentres matando o seu fillo a desgusto. Hola, señora Carme, pero que alegría tela por aquí, eh? Con matices. Quedei para falar co padre Nicanor. Co padre Nicanor? Ah, está aí dentro. Pero non creo que lle estea para falar moito. E logo? Ten a boca chea. Está papando unhas centolas e uns camaróns que meten medo. Sí, non para de comer o tío. Sí. A estas horas? Di que agora que é rico come centolas cando lle peta. Como que é rico? Como é unha máquina sacándolle os cartos ás beatas, saenlle os cartos polas orellas. Seguro? Sí, tiñas que ver como se ride esas almas cándidas o moi cabrito. Non para de darlle o xamón e o marisco. A vostede contámoslo porque sabemos que non é tan parva como para darlle cartos a un elemento como el. Non, claro, non. Pois nada, señora Carme, se quedou con don Nicanor. Entre. Antes vou facer outro recado. Voulle levar o papel da pensión a Pedro. Pois vaya. Xa está, cuñado. A esta non lle volves a carnado, cura. Agora só necesitamos unha cousa. Que? Ven. Esta muller xa debería estar aquí. A cougue xa aparecerá. Os carpinteiros queren cobrar xa. E a señora Carme... Tranquilo, que esa víctima non lle marcha. Espero que non. Custoume semanas de acoso. De consellos espirituais, quero dicir. A ver canto solta. A señora Carme non lle nada agarrada. Ai, non. Ela xa dixo que os carpinteiros ian quedar moi satisfeitos. Ai, Miro, non viches tú a nai? Sí, acaba de pasar. Sí, e con moita presa, Tiña recados que facer. Pero deixounos isto para vostede. Isto? Sí, dixo que os carpinteiros ian quedar moi satisfeitos. É un polo asado. Téñelo que dar cunha cervexiña, pero xa verá como lles gusta, É un polo estupendo. Pero ela falou dun donativo xeneroso. Ui, é ben xeneroso, que? Con eses cachozancos. Igual esperaba cartos, padre. Pois case que sí. Estalle ben por motorista. Materialista. Eso. En fin. Ánimo, padre. Hasta logo. Un polo. Os das flores que queren cobrar. Sí? Ai, o padre Nicanor non se pode poñer neste momento. Marchou ás misións. Ata logo. Agora está metido nun problema, non, padre? Non. Os que temos fe na divina providencia nunca estamos metidos en problemas. O que estou é coa auga ao pescozo. Un polo. Pois non se preocupe, señora Carme. Se lle deixo os papéis na mesa de meu pai. Como vai iso? Chamei a tinturería ultra rápida, limpezas express, a 7 máis de toda a provincia e nada. Ninguna pode amañar antes de 2 semanas. E agora
Todas as aboas saben algún truco caseiro. E de onde sacamos unha aboa? Temos unha no sofá, aproveita. Claro! Esta criou a Miro, ten que saber moito de manchas. Señora Carme, mire que lle digo. Vostede sabe como sacar unha mancha dun traxe? E a mancha de que é? De café con betume dos zapatos. Nesta casa somos así de orixinais. Sí, meu pai mercou un traxe novo e anda sen cuidado ningún. Pero xo vosso pai é un home moi curioso. Sí, pero ten días malísimos. Que podemos facer nun caso así? Para as manchas difíciles, hai vos unha receita moi boa. Medio litro de augarrás, un pouco de alcohol, 3 culleres de deterxente e un chisco de sal. E iso funcionará? É vos o mellor que hai. Se non a quitades con iso, non a quitades con nada. Pois moitas gracias, señora Carmen. De nada, nena. Ata logo. Chao. Estamos salvados. Veña, bula, hai que facer a fórmula esa. A ver se temos augarrás. Coño. Que, Mónica, xa mercarías todo para a noite? Para a noite? Xa sabes, hai que deixarlles unha copiña de anís e un pouquiño de turrón pros pases dos reis. Sí, xa, é o que fai todo o mundo. Pero se facemos iso, Pereira queda desperto toda a noite para poder cobrárllelo. Hola, señora Carmen. Hola. Para quitar as manchas, mesturades alcohol con auga ou con augarrás? Eu dixo non lle sei nada. Nin idea. Non importa. Hasta logo. Chao. Tráeme un café quentiño, anda. Marchando. Un café para o señor quiosqueiro. Xa, pero que vou facer agora? Non teño un peso. Como vou pagar todos os gastos nos que me metín estes días? Faga como a min, colla a escopeta e... Miro, eu son un home de paz. Por suposto, un par de tiros no bandullo e os acreedores descansan en paz. E non digas animaladas. E vostede que padre? Sempre igual. Menos mal que dos regalos de Raquel xa se encargan os reis. Os regalos? Claro, a nena se escribiu a carta hai un mes. É que sí, Paruliña? O que? Que se escribiche a carta aos reis? Sí, dello tío Nicanor para que botase no correo. Ui, calquera se fía dese chanfonetas. Don Nicanor non falla. Ele é sempre moi organizado, verdade, padre? Eu? É o que ti sempre dis. Sí, claro, eu nunca esquezo nada, nunca. Cun tío así podes dormir tranquilo noite de reis. Marcho patinar. Veña, a patinar, sí, a patinar. A patinar. Que busca, padre? Nada, creo que o que está patinando son eu. Non me diga que iso é... Esquecime por completo, con tanta preocupación. Aínda pode mandarla por correo urxente. É certo. Imposible. Esta carta non pode chegar a Oriente en menos dun día. Pois fale cos reis de cabalgata. Como vai falar hoxe coas súas majestades? Non ve que están a tope de chollo? Ameacio sutilmente. Dígalles que se non escoitan, vai facer churrasco de dromedario. Moi sutil, sí. Deixa desbardallar, anda. E vostede, todo isto foi culpa súa. E a Raqueliña non me vai deixar sen regalos, Eu que lle vou facer? Home, pois por unha vez facendo un pouco de trampa. Como trampa? Compre vostede os regalos. Eu? Claro, pode deixalos vostede como se estuxesen os reis. Pero así vaise decatar. Non, se vai pola noite sen facer ruido mentre a nena dorme, pode poñerlles nos zapatos. Como fan os paxes. Diso podo encargarme eu, coa miña discreción habitual. Pois sí. Así de paso deixaría un cheiriño a dromedario moi realista. Cala, piraña. Se cadra o que vos dicides non é mala idea, pero... eu non teño cartos. Total, para dúas cousiñas que pedirá a nena. Claro, serán 2 regaliños de nada. Queridos Reis Magos Melchor, Gaspar e Baltasar, chámome Raquel. Este ano fun moi boa e por iso vos quero pedir un par de cousiñas. Que riquiña, o que dicíamos. Esta nena non é das que piden e piden. É un anxiño do ceo. Pois, ou a nena ten a letra moi grande, ou aquí non hai un par de cousiñas, reverencio. Va, que vai pedir unha nena tan noviña? Claro, serán trapalladiñas. Unha cámara digital con zoom óptico de 10 aumentos. Unha bicicleta de montaña de aluminio reforzada con titanio e cambio de marchas automático. A colección de DVDs de Shin-Chan. Un equipo de música con MP3. A colección completa de Harry Potter. Carallo para nena, só lle falta pedir unha televisión. Unha pantalla de plasma para o seu cuarto. Está aquí, no terceiro folio. Home, Raqueliña este ano portouse moi ben e merece un regalo importante. Pero, muller... Seguro que o rei o traían se vostede non fose tan descuidado. Pois xa me dirás como vou pagar todo isto. Aínda que... se alguén me botase unha man... Ui, vostede meteuse soiño neste enredo e soiño terá que sair del. A ver, ese café, Mónica. Eu axudaríalle, pero xa veo ocupada que ando. Mire o por o lado bo. Como non botou a carta no correo, aforrou o selo.
A mancha vai desaparecer nun vira-vira. Haberá que deixalo actuar, non? Déixame darlle un pouco co pano. A ver... Parece que vai desaparecendo. Oh, desapareceu, non? Se cadra desapareceu demais. Iso é un burato. Que guai, podemoslle dicir que así é máis moderno. Papá, o teu traxe é como a capa de ozono, ten un burato. E que imos facer cando veña papá? Hola, rapaces. Non sei, pero ímolo saber xa. Onde estades? Veña, acocha o traxe, rápido. Ah, estades aquí. Sí. Xa merquei a gravata nova. Que vos parece? Bonita, Onde está o traxe? No armario. Sí, no armario do dormitorio. Sí. Ah, pois vou por el, para ver como combinan. Está ben. Papá, ti non che podo mentir. Ademais, non serviría de nada ocultar a verdade. Que pasa? Quería che confesar unha cousa. Que espero que entendas. E que non te enfades, pero sería unha mala filla se non cho dixese. Dime o que me teñas que dicir, Pauliña. Pois que esta gravata combina fatal co teu traxe. Pero se é de seda natural, costoume 200 euros. Vaya estafa, pero se é feísima, que si, Roy. Horrible. Pois veña, volve á tenda agora mesmo e que che devolvan os cartos. Pero... Nin pero nin pera. Pois a min pareceme unha gravata ben bonita. E seguro que combina de maravilla co traxe. Papá, echa a ramanguira máis non poder. Non podes ir así á recepción do alcalde, con ese trapo. Vai a outra tenda e merca unha negro esmeralda. Negro esmeralda? Claro. Con rayas diagonais. Diagonais? Verdes. E se non son verdes, pois, con lunares. Pero, filla... Veña. Pero, Paula... Ti mira ben en todas as tendas da vila e non volves ata que atopese. Unha con diagonais verdes mellor que esta. Sí, é que as diagonais non sexan nin moi finas nin moi anchas, entendido? Sí. Nin moi finas, nin moi anchas. E agora que facemos? Teño unha idea. E aínda por riba, señora Carme, que me prometeron a axudiña, nen sequera me collo o teléfono. Non sei que lle puido pasar. Pois fixo a boa, padre, pero eu tampouco sei que lle pasou a señora Carme. Estás no banco. Eu estou na entrada, poderíamos falar un momentiño. Sí, padre, estou no banco, pero se non botou a carta de Raqueliña, eu que quere que faga? Ande, entre se quere, pero non maree, Pesadiño, curiña do grelo. Santos, sí. Que lle parece o meu traxe novo, Modelo exclusivo de Peperucci, 3.000 euros. Moi elegante, señor Gutiérrez. Un pouco caro. Como non esperou polos reis? Eu non lles pido nada aos reis, Santos. Este ano fun un neno moi malo. Ai, sí. Claro, non ve que son director dun banco. Vou causar sensación no concello. Nesa recepción imos estar todos os que pintamos algo nesta vila. E vostede é dos que pintan moito. É dos que come moito. Non xa. Penso papar canapés ata reventar. Iso sí, con elegancia, non como a vostede. E logo? Mire para aí que chaqueta. Pois é unha chaqueta nova. Pois parece dai 20 anos. Para andar entre a xente importante hai que vestir como a xente importante, Santos. Xa. Parece, non sei, parece un empregado de banca. É que son un empregado de banca, señor Gutiérrez. Vestindo así non me extraña. Sí, señor Gutiérrez. Vestindo así non me extraña. Hola, padre. Parecelle fea esta chaqueta. Non, meu pai que tamén traballaba nun banco tiña unha igual. Oi, que lería? A ver, que quere? É polo dos regalos de Raqueliña. Non pode quedarse en reis, home. Si, xa mo contou por teléfono, pero eu que quere que lle faga? Mira, eu non teño cartos, pero Olimpia sí. Olimpia? Ela tenlle moito cariño a nena. E co que ten, chegalle sobralle para lle mercar a bicicleta, a cámara, todo. Seguro que ten cartos? Olimpia. Este ano non soltou un can para axudar á parroquia. Gardao todo para ela, eche como a virxe do puño. En fin, que esa boa muller pode ser un instrumento da divina providencia. Pois dígallo a ela, padre. E xa, pero eu pensei que, como é a túa prima, poderías axudarme a convencela. Polo cariño que me ten, claro. Claro. E tamén porque ti és un argalleiro e podes enredala moi ben. Sí, non, claro. Se cadra... Podo convencela, padre. Sí, farei o que poida, En serio? Se podo axudar a un santiño como a vostede, non o dubide que o farei. Oi, graciñas, Antón. O ceo vaicho pagar con fartura. Eu non me podo resistir a unha boa causa, padre. Vaya tranquilo, Ala.
Se cadra, ainda vou ter un bo agasallo por Reis. Regalo dos Reis Magos ao neno Xesús. A PlayStation, claro. A ese levaríalle todo o que pedía. Oiches, Olimpia, ese don Nicanor non ten cartas para mercar os regalos, que pasa? Raquel non vai quedar sen nada. Claro que non. Que culpa ten ela da pouca cabeciña do seu tío? Entón? Se hai que facer un sacrificio, faise. Iso, sacrificio. Cortamos de cabeza ese pimpín para que aprenda. Falo dun sacrificio económico, bandallo. Mais económico que a ese, só necesitamos unha machete e vía. Queres dicir que lle pensas mercar ti? Miro, non te sabe que facer. Sí, escoita lo que decides. Vai recoller as mesas. Vale, pero entón fala de máis alto. Vas a mercar ti os regalos? Que remedio. Pero de momento non lle penso dicir nada do Nicanor. A ver se el tamén se move un pouco. Que estades a dicir? Nada, Miro. Miro, temos que falar, Sí, aquí algo cheira mal. Xa me falarás dos teus pés arriba. Ven. Veño de falar co cura, O cucarandainas ese quere convencer a Olimpia para que ela lle merque os Reis a Raquel. Claro, como el se esqueceu de botar a carta... Sí, e agora nena está apenas, vir. Algo diso xa estaba falando con Mónica, a moi sacarranchas. Olimpia é branda demais, en canto Curiña vaya poñendo cariña de pena, pica seguro. Ese cura é un gran actor asmático. Dramático, cuñado. Iso. Se Olimpia paga a bicicleta, a cámara, os DVDs e todos serán polo menos 2 ou 3.000 euros e sairán da caixa do bar. Da caixa do bar? E iso é malo para todos porque eu vou ter menos gambas na paella durante un ano e ti non vas poder mercar a cana de pescar. E vou ter que traballar como un condenado as 24 horas do día e as 24 horas da noite. E todo para tapar ese burato de 3.000 euros. Me cajo no mundo. Se hai que tapar un burato, primeiro meto dentro Nicanor e a Olimpia. Sí, pero calma, home, que temos unha solución. Sí, facernos republicanos e dicir que os reis non poden entrar nesta casa. Non, home, non, temos que ofrecerlle outra saída ao predicador. Sí, que saia que non volva nunca máis. Falo dunha solución que nos conveña a todos. Cuñado, teño un plan. Un plan? Sí. Comigo non contes, piollo. E logo? Porque sempre dilo mesmo. Teño un plan que non pode fallar. E despois sempre fallan. Non, home, non. Neste caso é distinto. E por qué? Porque é un plan infalible. Se é infalible xa é outra cousa. Conta. O bar ten un seguro novo, non si? Creo que sí. Olimpia sempre con caprichiños. O seguro é por se algún pastrán, é dicir, ti, mete a zoca e intoxica algún cliente, Será. A xente agora non aguanta nada. Pois aproveitemos ese seguro, home. Se no bar hai un intoxicado, poderá reclamarlle como mínimo 5.000 euros o seguro. Claro, imos de dar un pouco de ensalada rusa a Raqueliña. Non. Chegará con que o cura simule estar intoxicado con algunha das túas especialidades. Iso, e aproveitamos o ben que interpreta. Claro. Ai, estou intoxicado. Doime aquí no fígado dereito, e no esquerdo, e no menisco. El cobra o seguro, e despois... Despois reparte con nós. Xusto. Ti poderás mercar a cana de pescar e eu mercarei un traxe de Peperucci para que Gutiérrez vexa que son un home elegante. Que de verdade boa falta che fai. Pero Nicanor quererá colaborar. Que remedio lle queda? Este plan igual é pecado. Non, home, non. Hai algo de roubo, algo de estafa, un pouco de abuso, pero pouca cousa. Mira que el para esas cousas é moi melindreiro. Xa, pero el necesita os cartos urxentemente para os gastos da parroquia e comprarlle os reis a Raquel. O caso é que se fíe dunha idea túa. Como a xente anda dicindo que és un trapalleiro. Por iso non imos dicir que é idea miña. E de quen llevos dicir que é? Pois pensa, unha persoa seria, honrada, traballadora. Claro, podemos contarlle que cousa miña. Seria, honrada e traballadora, pastrán. E traballa nun bar. Pois non sei, miñoca. Seguro que non son eu. Falo de Olimpia, burricán. Tamén pode valer, sí. Ese Nicanor lle pregunta a ela sobre o asunto. Non te preocupes, diso encárgome eu. Pero ti estás segura do que fas? E logo, piollo, é a única solución. Quito un cacho de tea das mangas e con ela tapo o burato. E non se notará? As mangas quedaban algo longas. Non se vai notar nadiña. Ademais, eu coso moi ben. Seguro. Roy, eu fixen toda a roupa para unha obra de teatro. Sí, pero os protagonistas eran Adán e Eva. Non me desconcentres. A ver, cortamos por aquí. Ti vai facer que traballas, Déixame falar a mí.
Olimpia. Sí? Nicanor quereche pedir unha cousa, pero non se atreve, como é tan tímido. Que cousa? Verás, quere levar a Miro unha mañá para cortarlle a erva da parroquia. Xa sabes, a erva que está alrededor da igrexa. Pois por mí ningún problema. Pero para conseguir que Miro traballe vai non ter que levar enganado. Iso era o que eu lle dicía, pero... entón estás de acordo? Sí, que don Nicanor engane todo o que queira. Ajá. Se consegue que Miro traballe, non será un engano, será un milagre. Xa está, cuñado. Menos mal, facer que traballas en traballar eche máis difícil do que parece. Tiven que recoller túas cuncas. Vamos fora. Cuñado, acabo de dar con éxito o primeiro paso do noso plan. Aí ven o cura. A por el. Hola, padre. Que? Raqueliña terá moita ansia de que chega a noite, Ten. Co boiña que foi, seguro que o rei lle traen todo o que pediu. A ver, nunca se pode cantar victoria. Que? Antón, falaches diso con Olimpia? Falei. E que che dixo? Tiven que usar toda a miña diplomacia. Pois Olimpia está moi disposta a colaborar. Oh, que alivio. Pero claro, ela ten moitos gastos. Vaya. Aínda así, non quere abandonar o seu querido párroco sen botarlle unha man. De veras? Sí, tive unha idea estupenda. Sí. Contade. Pois a idea de Olimpia é a seguinte. O bar ten un seguro novo que dá gloria, cobre todo. Eses problemiñas que pasan en calquera bar. Que problemiñas. Imos simular un accidente pequeno para pedirle uns cartos ao seguro. Pero vos estádesme propoñendo unha argallada. Que digo unha argallada? Un delito. Pense que imos sacar 5.000 euros. 5.000? Pero eu non necesito máis que 2.000. Sí, padre, sí, 2.000 para vostede e 3.000 para nós. Non, iso sería enganar a compañía de seguros. E un cura non debe facer algo así. Pero... Se todos fósemos limpos e honrados, ninguén faría croquetas. Ademais, é un caso de extrema necesidade. Iso. Pero... Nin pera. Que? Quere que Raqueliña quede sen regalos, padre? É que lle bota a culpa a vostede. É que queda así para toda a vida, centrifugada. Traumatizada. Iso, é que de maior se faga comunista. Comunista? Sí. Non, claro. Pois entón xa sabe, padre. Pero é que toda está atrapallada. Non podo creer que sexa idea da Olimpia. Que desconfiado. Pois pregúntelle a ela se quere, padre. Sí, voulle preguntar. Vaya. Tranquilo, cuñado, está todo controlado. Neste plan hai un cerebro. Non só hai un cerebro, tamén estás ti, home. Olimpia. Diga, padre. Dame certo reparo en preguntarche isto, pero... Vale, home. Sí, verás, eu quería saber se ti estás de acordo niso que ti xa sabes. Claro, para min axudar ao párroco é o primeiro. Xa, pero como é algo raro... Sí, ver a Miro Antón facendo algo é raro, pero non se preocupe. Eu falo dende un punto de vista moral. Padre, neste caso o fin xustifica os medios. Xa, pero é que a mí non che me gusta ganar a xente. Hai veces que se non facemos algunha trampiña non hai maneira de conseguir nada. Sí, claro. En este caso sobran os motivos. Iso é verdade. Pois nada, quedo máis tranquilo. Que quería don Nicanor con tanta reviravolta? Quere levar a Miro enganado para que lle corte a erva. Este Nicanor sempre pensando na parroquia, pero da sobrinha non se acorda, non? Xa, voulle subir isto ao barreiro. Vale. Quedou perfecto ou non quedou perfecto? Non notará que lle sacache este a da manga? Todo o contrario. Agora vai a quedar mellor. Non é a primeira vez que lle quito algo a un traxe. Xa, a tua especialidade é quitarlle algo do peto. Cala, xurelo. Agora desfacerse das probas do delito. O mellor é botalo no lixo. Non, o mellor é sacalo todo da casa. E canto máis lonxe, mellor. Vale. Non será papá. A ver, Pauliña. Ai, hola, Mónica. A comida. Polo con fideos. Graciñas. Mónica, podes levar isto? Que? Por que non botas isto no teu balde do lixo? Pois porque... Porque non é para botalo no lixo. Claro. Ti garda no bar que xa recollerei. Vale. Non me expliquedes máis nada. Graciñas. Perfecto, xa podemos esquecernos de todo. Moi ben,
xa que estamos de acordo co plan, imos preparar o accidente. Iso do accidente é un pouco perigoso. Iso é o bonito, padre. Non será de verdade. Vostede fai de falsa víctima. Logo reclámalle uns cartiños ao seguro. Repartimos e todos felices. Ui, eu teño moitas ideas para accidentes. Podemos conectar un cable da luz á barra do bar para que se le tocutre. Ti toleaches. Eu só digo chamuscalo un pouquiño, 3000 voltios. Quedará máis moreniño e co pelo con máis volume. Eu marcho daqui. Espere, Se o prefire, facemos un burato no piso do bar, tapado cunhas follas de palmeira e uns cucudrulos no fondo. Este home está trastornado da cabeza. Sí. Pois nas películas de Tarzán facían os accidentes así. Pero cala, Túzaro, non imos preparar nada. Confiaremos nos dotes interpretativos de Don Nicanor. Veña. Que dotes? Vostede entra no bar, como sempre, mellor cando limpia non estea. E pide algo. Eu doulle coa pota do caldo na cabeza como sen querer. O típico accidente. Que non, burricán, tipos de algo de beber. O que? Pois calquera cousa que me estén, vostede fai como tal que hai unha sustancia tóxica. Sentirá náuseas, mareos, suores... Pero eu non son actor. O que eu digo, é millor intoxicalo de verdade. Vostede faga... levademe ao hospital! E xa está. Logo ali faranlle un certificado médico. Xa entendo. E cando veñan os pepitos... Os peritos. Iso, cando veñan os pepitos, xa teremos o certificado de intoxicación. Cando veñan os peritos do seguro, atoparán unhas testemunhas que dirán que Don Nicanor se encontrou mal despois de beber algo. Tuto, Mónica, a cousa estará tan clara que soltarán as arandelas sen dicir nin mu. E ti crees que isto... Sí, home, sí, ala, veña, imos facer un ensayo xeral. Miro, trae un café para Don Nicanor. Con sacarina. Sí. Pero unha cousa. Se eu non estou intoxicado de verdade, como vou conseguir o certificado no hospital? Non vai ao hospital de verdade. O certificado faremos de nós. E como imos facer, Chincheta? Se inventamos un intoxicado non seremos capaces de falsificar un papeliño. Deixa o da miña man. Aquí está o café. Moi ben. Que é isto? Elle para non engordar. Isto é naftalina. Sí, pero ten menos calorías que o azucre. Nicanor pediuche sacarina, non naftalina. A naftalina tamén ten sustancia. Pero é un veleno. Xa ve que fácil é ter un accidente. Mira, de mellor esquecemos todo isto, eu non quero morrer. Non, padre, tranquilo que non vai pasar nada. E ti non lle botes nada no café, pelouro. Vale. Que? Xa rematou o ensaio? Xa rematou, sí, ala, xa podes ir probar e avisarnos cando non estea Olimpia. Marchando. Anda. Eu vou me arrepentir disto. Pense que non o facemos por nós, padre. Facémolo para solucionarlles un problema aos reis e para darlle unha alegría a Raqueliña. Por iso que senón... Un momento. Agora que eu penso, eu non vou cobrar o seguro hoxe. Non, aínda non, pero non se preocupe. Vostede compre coa tarxeta de crédito, a bicicleta, o equipo de música, todo. Nuns días xa terá os cartos ingresados na conta e vía. Claro. E xa nos pode ir mercando unha cana de pescar para Miro e un traxe de Peperucci para min. Que? Perdón. Sí. Estamos de sorte, Carracha. Olimpio vai sair a un recado. Podedes baixar agora mesmo. E non volverán un pispás. Non creo, estará fora 10 minutos ou así. Perfecto, cuñado. Ala, vamos, padre. Vía libre. Non sei se é vía libre ou vía crucis. Aquí tes, Tuto. Graciñas. Mónica, isto que é? Escoite, xefe, iso non é nin auga, nin viño, nin cervexa, nin zume, nin refresco. Está claro? Sí, sí, sí. Perfecto, está todo. Así teremos máis testemunhas, Vostede pida algo e que se note que está aquí, Hola, Toto! Que quere tomar, padre? Un mosto! Moi ben, pois un mosto pro padre Nicanor, Miro. Agora mesmiño, un mosto pro reverencio. Vostede sí que sabe, non pide nin auga, nin viño, nin cervexa, nin refresco, nin zume. Pide un mosto, non? Pois sí! Pois un mosto especial da casa pro señor cura. Gracias! Aí vai. Agora beba un pouco e que empece a función. Pero isto que tiña. Ei,
Que lle pasa, padre? Séntese mal. Arde o estómago todo por aquí. Sei que está intoxicado. Será mellor que vai ao hospital. Agarda un pouco, cuñado, que dá xenio ver unha interpretación tan boa. Levado ao hospital que morro. A ver, hai que chamar un ambulancia. Sí, que intensidade, que dramatismo, que maneira de meterse no papel. E vos non quededes aí mirando? Sí, será mellor leválo pro hospital, veña. A ver, veña. Padre. Veña. Vou canda vos. Non, Tuto, ti non podes deixar o quiosco só. Sí, xa nos ocupamos nós. Mónica, atende o bar, xa ves. Apurade. Tranquilo, padre. Ala, don Nicanor, xa pode deixar de facer teatro, E aínda dicía que non era actor. Que tío, daban ganas de aplaudir. Levado ao hospital, por favor. Estamos sós, xa non o pode ver ninguén. Asasino criminal. Pero ti que lle deches de beber, condenado? O típico mosto do tempo. Pero do tempo do inferno ardeme todo. Padre, que lle pasa? Levado ao hospital dunha vez. Pero que foi? Hai no que levar ao hospital. E se nos cobran pola consulta? Move o cu e non digas parvadas. Oye, por aí. Tranquilo, padre. Tuto, que pasaba aí? O padre Nicanor tomou algo que non lle sentou ben. Vaya, espero que non sexa nada importante. Sí. Ois, Tuto, ti para un traxe de Peperucci, que gravata ves mellor? Esta ou esta? Pois... Non sei, mellor pregúntale aos seus fillos que saben máis diso, non? Se non queda máis remedio... Ai. Que tal está? Por sorte non bebeu moito. Tiveron que facerlle un lavado de estómago, poñerlle 2 inxeccións. Unha desfeita. Ai, Olimpia, a próxima vez que inventes un plan, procura que non sexa tan perigoso, muller. Que plan? O que ti argallaches. Eu? Sí, para mercar os regalos de Raqueliña cos cartos do seguro. Pero que di? A vostede afetoulle a intoxicación ao cerebro ou que? A min estes dous dixéronme que ti era a inventora do plan. Vostede descanse, padre. Podedesme explicar de que está falando? Foi por non deixar a Raqueliña sen os regalos de Reis. Eles querían mercar un traxe novo e unha cana de pescar. Todo ten unha explicación. Isto non é o que parece, Olimpia. Pois claro que non é o que parece. O seguro ten valor a partir do mes que ven, chafalleiros. Polo que pase hoxe non vos van dar nada. Como? En menos por unha trangallada. Como trangallada? Se estaba todo perfectamente organizado. Ata ian falsificar un certificado médico. Pero xa non fai falta. Teño un auténtico. Intoxicación por produtos de limpeza. De produtos de limpeza nada, Eu dei o mosto dunha botella que trouxo a escolopendra de Mónica. Eu? Ti, aquí, desta bolsa. De onde saiu esa bolsa, Mónica? Pois... non sei. Sei, pero vaya, non importa. Ola. Vos entendedes isto? O traxe encolleu sen lavalo nin nada. É como se alguén lle cortase un cacho das mangas. De onde sacaches eses retallos? Parecen do seu traxe, verdade? De onde saíron? Déronmos os seus fillos. Isto é incrible. Eses dous elementos. Non cambiemos de conversa. Eu estou intoxicado por culpa destes dous molinantes. Eu estou sen traxe. E a parroquia está con toda a medias para a misa de mañá. E a nena está sen regalos, así que vayamos por orde. Eu ocúpome dos regalos de Raquel. E quen se ocupa de Miro e do criminal do seu cuñado? Seguro que Raquel sabe que facer con eles. E onde ides con tantos regalos? E logo Reis Magos? Houve un problemiña técnico coa carta. Sí, don Nicanor esqueceuse de mandala. Pero non lle vayas dicir nada a Raquel. Imos deixarlle os regalos como a quen que foron os reis. Don Nicanor debería aprender que a carta para os reis é un asunto moi importante. Niso anda, aprendendo. Sí, Raquel é unha profesora moi exixente. Hasta logo. Hasta loguiño.
Voulles ensinar como se escribe unha carta aos reis. Por que non cantamos mellor unha canción de reis? Iso. Os tres reixes magos van para Belén, quitaron as tocas para correr ben. O Miro Pereira fíxolles café e puxo os tres magos a piques de morrer. Pero vostede que dita la ver? Criminal. A calar! Escriban todos, queridos Melchor, Gaspar e Baltasar. Este ano non me portei nada ben. Baltasar e con B ou con V? Con M de mandril, como a Miro. Con P de pailaroco como a Pereira. Pola tua culpa estamos así. Exactamente, cuñado. Pola miña culpa, mona. Sí, que me deu o mosto velenoso? Ai, sí, é quen dixo, teño un plan que non pode fallar. A culpa foi destes afeccionados, estes delincuentes. Tamén. Vos sodes uns chafalleiros. Se non fose pola vosa culpa, como sempre, non estaríamos así. ¡Silencio! ¡Que caleres!